Hola, Rocío, que tal? Hai que darle así. Sacar ya... ¿Cómo es? No. Eso. De seguridad. No se puede poner, ¿no? Sí. Señor alcalde, responsable municipal do talento Cristina Cuñarro, técnicas do DUSI Maruxa Aller, e disculpar tamén a nosa técnica do DUSI Sara López por unha cuestión médica que se incorporará no transcurso deste acto, técnica de Galtur Mónica Novas, compañeiros, os diferentes medios que hoxe vos acercastes hasta aquí, moi bons días. En primeiro lugar, quero agradecer a este equipo de 14 emprendedores que acollestes con moi boa ilusión e moito interés a nosa proposta. Os que estades aquí presentes, recoñecemos o voso esforzo por desprazarvos e poder interrumpir a vosa xornada laboral por acompañarnos e estar hoxe aquí connosco. Os restantes estades máis que xustificados e disculpados que por motivos de traballo ou persoais non nos podedes acompañar e a vosa presencia hoxe non pode estar aquí, pero moitas gracias igualmente. Querer compartir as vosas experiencias profesionais con todos nós, que sin dúbida servirán de moi bo exemplo para novos emprendedores, é un mérito añadido ás vosas habilidades e destrezas nas vosas profesións. Para nós ten un especial obxectivo e por iso ofrecer un especial fincapé aos colectivos ou persoas aos que vai dirixido e que nos gustaría que as vosas experiencias se convertesen en espellos de empresa e de medios de vida, que sin dúbida son os colectivos máis desfavorecidos e con maior dificultade de acceso ao mercado laboral, como poden ser para nós os destinatarios, mulleres en situación de especial vulnerabilidade, persoas con discapacidade, inmigrantes, emigrantes retornados, sin titulación ou con baixa cualificación, desempregados menores de 30 anos e maiores de 45, en definitiva, colectivos todos eles en risco de exclusión social. Pretendemos que con estas novas iniciativas empresariais fortalecer e favorecer a imaxe tanto interna como externa do noso Concello de Lalín como un lugar de emprendemento, de talento e de novas iniciativas. En definitiva, de que sexa un desenrolo de motor económico e de poder garantir a permanencia no noso Concello. Todo este proxecto é posible gracias á confinanciación nun 80% do Fondo Europeo de Desenrolo Regional, no marco operativo de crecemento sostible 2014-2020. O Concello de Lalín, na súa política de reforzar o desenrolo local e urbano, participou na convocatoria das citadas axudas FEDER, a través da súa estratexia Lalín Suma 21, a cal resultou seleccionada. A necesidade deste proxecto Plan Talento Lalín e doutros que se pretenden levar a cabo máis adiante veñen determinados polo Plan Estratéxico e de Acción da Estrategia Lalín Suma 21 para o desenvolvemento económico e social do noso Concello, o cal ten por obxecto dispoñer dun documento que sirva de folla de ruta estratéxica na configuración da axenda política e de goberno dos próximos anos, que nos permita loitar contra a progresiva despoblación que ao igual do resto dos concellos de Galicia nos afecta. É habitual que a nosa poboación, a nosa xente máis xoven, moi preparada, que cando rematan a súa formación, ante a falta de oportunidades e nun entorno pouco atractivo, opten por buscar outras oportunidades fora, en un proceso que, tristemente, unha vez que están asentados fora, xa se volve irreversible, dificilmente a veces volven para o seu pobo natal. Esta actuación do Plan Talento Lalín o que pretende é implantar medidas que favorezan esas oportunidades laborais e crear un entorno social proclive a apostar polo coñecemento como elemento estabilizador e rexuvenecedor. Somos concello de primeira categoría
e queremos seguir sendo, e por iso queremos traballar con estas apostas que nos garanticen o asentamento de poboación. O obxectivo deste proxecto que vimos a presentar hoxe é impulsar o talento de Lalín a través da organización de unhas xornadas formativas e con referentes de altísimo nivel en cada un dos vosos sectores. Non me vou alongar máis na miña exposición, polo que xa dou paso a Mónica Novas, encargada da xestión e desenrolo deste proxecto, Lalín Talento, que nos explicará en que consiste estas xornadas, como se levarán a cabo e aportará toda a información necesaria a efecto das inscricións que se teñan que levar a cabo desde aquí hasta o mes de outubro e poder aportar toda a información necesaria. Moitas gracias a todos e a todas vós. Ola, bons días a todos e a todas. Bueno, eu son Mónica Novas. Vou mostraros un pouco en que consistirán estas xornadas de emprendemento. Serán 3 xornadas diferentes que se diferencian tamén na súa temática, que se desarrollarán durante o mes de outubro. Entón, para explicaros un pouco mellor, vamos a empregar a página web que tamén hoxe lanzamos, que tamén será un pouco a plataforma na que todos poden ter a información necesaria sobre esta iniciativa. Bueno, aquí vedes un pouco o cartel que presentamos tamén hoxe, cos 14 intervintes nas 3 xornadas. As xornadas serán o 4, o 14 e 21 de outubro. Ademais coincide un luns, un xoves. Por que coincide un luns? Porque a primeira xornada, que é o día 4, bueno, aquí podemos ir pinchando en todos os intervintes para ter unha ficha informativa que agora vos irei narrando. Pois, bueno, hoxe estamos emitindo en streaming tamén temos na páxina, a páxina onde estamos emitindo en streaming. Pois aquí temos a primeira xornada e a xornada de empresa. E dentro da xornada de empresa hai moitos representantes que teñen que ver con produtos, que teñen que ver con hostalería, e por iso tamén a xornada se ubicou nun luns, porque tamén é un día no que poden tamén vir compañeiros da hostalería ou persoas que se dedican a este tipo de traballos. Vou a ir narrando tantos participantes que estades aquí, que podes intervir, como os que non están, para que saibades un pouco en que consistirá cada xornada. A xornada do 4 de outubro, que será en horario de tarde, teremos diferentes representantes. O primeiro representante que teremos será José Antonio Rodríguez, que sí que está con nos hoxe. José Antonio Rodríguez, pois, bueno, é ourensán dende o 69, pero lalinense dende o 91, co cal se considera xa lalinense. José Antonio é catedrático de Economía no IES Laxeiro de Lalín e coordinador de emprendemento. É o responsable do viveiro de empresas, que está a funcionar moi ben, con algúns dos exemplos deste viveiro tamén estarán dentro do programa. O viveiro é un espazo aberto para todos os emprendedores que poidan desenvolver os seus soños. E ten como misión difundir os valores do emprendemento entre os máis novos. Este viveiro pertence á Rede Galega de Viveiros de Centros Educativos da Consellería de Cultura, Educación e Universidade. Gracias, Antonio, por poder vir hoxe tamén aquí. Teremos na seguinte charla a Susana e Alex, a Susana Aguiar e Alex Moure, que tamén están hoxe con nós. Moitas grazas. Pois Susana Aguiar e Alex Moure teñen unha empresa que se chama Calecoi. Os dous deixaron os seus traballos de enxeñería para recuperar unha gandeiría que se ubica no Concello de Rodeiro, Concello veciño, para que non sexa desde aquí. Fan o primeiro iogur en Galicia, elaborado con unha leite denominada A2. Avaláronse científicamente os beneficios desta leite que se chama Calecoi, como a súa empresa, e os seus produtos poden adquirirse dende supermercados hasta restaurantes de estrellas Michelin que empregan tamén este tipo de produto. Os seguintes poñentes serán Ana López e Diego López, que hoxe non poden vir por problemas, un médico e laboral. Pois Ana e Diego son irmáns, os que sodes de Lalín sabedes perfectamente coñecedes. Ana leva parte de dirección e sumiller dentro do restaurante La Molinera, e ten como premio mellor servicio en restaurante dentro da denominación orixe do Ribeiro. Diego é un chef tamén moi recoñecido en restaurantes a nivel nacional,
E son eles dous a segunda xeración deste restaurante La Molinera, que xa tiña un renombre moi importante aquí na zona da comarca da Odeza. A Molinera é unha institución gastronómica en Galicia e foi fundada no ano 85. E ten é un máximo exponente da cociña clásica, porque falar da Molinera é falar de Lalín, e falar de Lalín é falar de cocido. Tamén agradecer a eles que podan vir e que podan vir a representar esa segunda xeración, non? da restauración aquí en Lalín. Dentro da restauración tamén queríamos ter un referente a nivel de Galicia, a nivel nacional, que é Lucía Freitas. Lucía empeza na horta familiar, a súa cociña, pasa polo mercado de abastos e remata na proposta ancorada na súa terra, en Galicia, con produtos de Galicia. Abriu o restaurante Atafona en Santiago no 2009, e no 2016 renovou completamente a súa carta, apostando por comezar a innovar a cociña galega. No 2017, esta emprendedora decidiu abrir outra iniciativa diferente gastronómica que se chama Lume, que é unha barra gastronómica na que a cociña é un concepto slow food. Lucía é unha das mellores empresarias gastronómicas actualmente en España. Conta cunha estrella Michelin e 2 soles del Sol. Bueno, para rematar este día 4 de outubro temos a Carlota Iglesias, que sí que pudo vir hoxe, gracias Carlota. Carlota Iglesias é a sumiller do coñecido restaurante Cabanas, situado en Lalín, un local moi coñecido polos seus cocidos e tamén porque ten unha adega moi importante. Carlota rematou o curso de Instituto Galego do Viño, no Ingavi, traballou no Atrio Cáceres, que é un restaurante de 3 estrelas Michelin, e que é un dos restaurantes coa maior adega máis grande de Europa. Posúe hai pouco, e estamos moi contentos de que posúa o Wine and Spirit Education Trust, que é un dos certificados da sumillería máis prestixiosos a nivel internacional. O sea que moitas grazas, Carlota. E despois pasaríamos, se a primeira xornada, que é o 4 de outubro, ten como temática a empresa, a segunda xornada ten como temática o empoderamento rural. Mostrar exemplos, experiencias de emprendedores e emprendedoras que están loitando por como comentaba a Paz, non? De ter as súas raíces e emprender no rural e non ter que ir a fora. Un pouco dentro desa xornada, para comezar, quixemos falar coa Fundación Roberto Rivas, e aquí temos a Olga hoxe, gracias Olga por vir, que é unha fundación privada independente sen ánimo de lucro que promove este desenvolvemento sostible das comunidades, inclusivo coas persoas e respetuoso coa contorna. O que fai esta fundación é impulsar todo tipo de emprendemento social en entornos rurais. Por eso pensamos que para abrir esta xornada do día 14 era interesante que unha fundación que axuda a que teñas esta idea e encamiñala dentro do rural que se veste aquí. Promove o desenvolvemento de comunidades para alcanzar o benestar das persoas con respecto ao seu entorno. O obxectivo é traballar comunidades cohesionadas, conectadas, innovadoras e orgullosas das súas raíces, abertas ao mundo, que ofrecen oportunidades para que as empresas que as exerzan cunha ciudadanía responsable, participativa e implicada co desenvolvemento sostible do seu entorno. Creo que é moi importante que exista este tipo de fundacións que axudan a que esa pequena idea que tes se poda volver nunha realidade, non? Tamén contaremos con Elena Ferro dentro desta xornada de emprendemento rural, que é a terceira xeración. Aquí estamos vendo moitas xeraciones que van como mellorando un pouco o produto, a maneira de traballar, non? Pois Elena é a terceira xeración da súa familia de zoqueiros, traballa baixo a marca Eferro, xa moi coñecida. Eu hoxe levo uns seus, por certo, tamén. Non é porque estivera dentro da charla, senón que xa fai moitos anos que moitísima xente aposta por esta marca de ferro para manter vivo un oficio tradicional que na actualidade atópase en extinción. O que comentaba un pouco ela sempre, a sensación que lle daba durante uns anos que as persoas xa non compraban zocos, que o zoco era como de pobres. Deulle unha volta empregando madeira de bidueiro, ameneiro, diferentes tipos de peles, diferentes tipos de colores, deseños un pouquiño máis alternativos para que xa non fora un zapato digamos de segunda, non? Que ahora sexa un zapato de primeira. Crea unha liña nova de zocos feitos con cores atrevidos e deseños en sintonía con tendencias de moda. Intenta unir a tradición e a modernidade
para que sexan compatibles. Bueno, a seguinte ponente sería, bueno, as seguintes que está unha representante, está Marta neste caso, pero serían Marta e Chusa Expósito que estarán con nós. Gracias, Marta, por estar hoxe aquí. Pois son 5 mulleres, aquí xa uníronse entre elas 5 mulleres no rural, na comarca da Ulloa, na que se une gandería, agricultura, bioloxía, farmacia, ciencias empresariais, fotografía e artes gráficas, na elaboración de cosmética ecolóxica, natural e sostible. A súa marca é Ulloa, é un laboratorio de ideas de cosméticas elaboradas con leite fresco de vacas galegas e extractos vegetais de plantas tradicionais da terra, xa plantas e oleatos que son galegos. Naceu da unión da cooperativa Ulloa e Granxa Maruxa, dúas empresas ecolóxicas entusiastas do arte, cunha estética colorida na que empregan a música, paisaxe, mostrar un pouco o mellor de que temos en Galicia, non? Ulloa é unha cosmética certificada por Bioespecta e Ecológico Ecoplus. E agora, polo que me contaba Marta, pois están xa coa súa fábrica e ampliando horizontes. Tamén teremos nesta xornada do 14 de outubro a Juan Sícolo, que ten unha empresa que se chama Maguida, que é un guía de montaña e apaixonado da natureza, que desfruta do seu traballo como de perderse polos recunchos máis escondidos de algunha serra. É fundador desta empresa, que traballan na montaña e na naturaleza. A súa filosofía é conectar co entorno de maneira respetuosa, a vez que se goza e aprende del. Fan na súa empresa diferentes actividades, como son sendeirismos, cursos de formación de escalada, de puenting, vías ferratas, que son moi coñecidos. O 14 de outubro tamén quisemos contar con Xavi Paz, de Finca en Xebreza, unha finca moi grande, máis está na Terra Chá, a maior finca privada de Galicia, con unha parcela de 1.200 hectáreas, que está arrendada con un fondo de investimento, en o que ten 150 vacas da marca Sales, que é unha marca do macizo central francés, 130 cachenas e 200 animais máis de pura raza galega. Xavi ten tan só, con 18 anos, deixou a súa carreira de ADE e deixou todo para ser gandeiro. Un pouco tamén exemplo de algunha das persoas de emprendemento rural que temos aquí, que deciden un momento pois, deixar ou empregar a súa carreira para poder estar no rural. Non? Comeza o ciclo superior de gandeiría e asistencia en sanidade animal. Hoxe tiña un tema sanitario, por eso non podía sair da explotación. Bueno, con esos coñecementos técnicos do ciclo superior, o que fai agora é ser un xoven empresario, a verdade, pois que a finca máis grande de Galicia, un xoven empresario que ten a cargo pois esta explotación. E para rematar, hoxe temos a Noelia con nós, que é a filla de Javier Sampaio. Bueno, ven a representar a súa empresa, que é Paz Anzuxao, que é a empresa tamén Lácteos Anzuxao, non? Que nace no 1970. Co paso dos anos, a fábrica vai dando a coñecer por a súa calidade dos seus produtos e ten unha expansión gradual. Os queixos da firma poden ser degustar en lugares hasta o mercado de Little Spain, que é un complexo de restaurantes en Estados Unidos promovido en Nova York polo coñecido chef José Andrés. Conta con varias distincións de ouro e prata por os seus queixos de Arzúa e queixo de tetilla. Gracias por estar aquí, Noelia. E pasando xa a xornada do día 21, que quixemos chamar de creatividade TICS, que creemos que tamén para o emprendemento é importante o apoio hoxe en día neso, nas persoas creativas, nas novas tecnoloxías aplicadas, bueno, nas empresas que estamos a mostrar. Temos hoxe en representación da empresa Aerocámara especialistas en drones a Cándido Cancelo. Gracias, Cándido, por vir hoxe ata aquí. Estará o día 21 o seu compañeiro Jaime Pereira, do que falarei un pouco agora, tamén é da vosa empresa. Esta empresa foi fundada por Jaime Pereira, de Aerocámaras, é un referente na industria dos drones en España. É operador de drones líderes en España e traballa xa en máis de 15 países. Esta empresa está en continuo crecemento e fai incluso formación de pilotos en drones en países como México ou Portugal, así como inspección de redes eléctricas, proxectos audiovisuais e multitude de traballos de innovación técnica en diferentes puntos do mundo. Moitas grazas por estar hoxe con nós.
Hoxe tamén temos a Sergio Prieto de Gato Salvaje Estudio, que ven tamén dende Coruña. Pois Gato Salvaje nace no 2010 coa intención de ser un referente nacional na produción de videoxogos. É pioneira no crowdfunding, que é o micromecenado, e traballa moito na formación e na contratación de talento galego e na innovación. Xa vemos que tamén ten moitos proxectos con xuventude e innovación. Durante os últimos anos ten un equipo de 36 persoas, numerosos deles son freelance, repartidos por todo o mundo, que traballan na súa última historia, de Wildlanders. Wildlanders é unha proposta de xogo de rol cunha característica especial, que ten inspiración localizada no norte de España, especialmente en Galicia, cun enfoque fantástico de mitos celtas e oscurantismo dunha era medieval invadida por unha corrupción máxica. É un dos lanzamentos españois máis prometedores. Enhoraboa. Sergio é o seu director creativo e contaremos con el nesta xornada do día 21. Gracias, Sergio. E para rematar o día 21 teremos tamén a empresa Montoto, na que estarán Paula e Roberto Montoto, que son irmáns. Son a terceira xeración desta fábrica de produtos de roupa e xéneros de punto. Sobre todo tenen especialización en todo o que é deseño de roupa con xéneros de punto. Paula Montoto é a directora creativa da firma e Roberto é o responsable comercial. Xa eles seguiron os pasos dos seus avós que traballaban nesta empresa moi coñecida aquí tamén en Lalín. A firma naceu no 2011 e traballan con prendas de calidade e todo feito en Galicia, desde o deseño hasta a produción. Actualmente venden en España e Portugal, pero xa contan con diferentes proxectos para traballar en Francia, Italia e en Alemania. Entón, este é un pouco un exemplo de todo o que podemos ver nesas xornadas. A participación poderá ser presencial ou vía streaming tamén. Veremos tamén, segundo as indicacións sanitarias, como estamos nese momento, cal poderá ser o aforo. As persoas poden inscribirse a través da nosa páxina, a calquera das formacións, e poderán ver en streaming, agora, aí, a través do nosa canle, poderemos ir emitindo tamén todas as ponencias que temos durante eses días. Entón, agradecer a todos os que podedes vir hoxe ata aquí para falar de vos e a todos os que quixeron participar neste programa. E por a miña parte, dou a palabra ao alcalde de Lalín, José Crespo. Moi bons días a todos os que vos acercastes aquí a esta presentación do programa Lalín Talento. Unha das cousas das que presumimos en Lalín é de ser un pobo de emprendemento, un pobo de emprendedores. E a xornada que hoxe presentamos aquí, sin duda, pois é unha xornada bastante densa de 3 días que durante o mes de outubro van, tanto en empresa como en empoderamento rural como creatividade e TICs, van a creo que aportar un grouciño de area máis a este pobo talentoso, tanto os que sodes de Lalín como os que sodes de fora de Lalín. Sin dúbida no voso sodes vos, sin dúbida no voso sodes referencia, e o feito de que o poidan ver como opinades e porque facedes certas cousas, creo que iso vai ser moi interesante para o futuro de emprendemento de todo Galicia, pero tamén especialmente do noso pobo. Aquí hai diferentes ámbitos, pero sobre todo vexo que hai gastronomía, cultura, empresa, en definitiva que aquelas cousas das que presumimos neste pobo. Eu creo que un pobo non pode ter absolutamente todo bo, podes ser excelente en algunhas cousas, pero non podes ser en todo. E, sin dúbida, unha das nosas excelencias é ter un agro como temos, aínda que moi millorable, pero dentro do que é o ámbito galego non estamos mal, pero poderemos estar mellor. É ter unhas persoas que de xeito, probablemente por azar, así como xurdeu a
a xeración do 98, porque hai xeracións como a do 27 que son artificiais e feitas a medida. Pero a do 98, que foi a máis importante da historia da literatura española, xurdeu por azar. E probablemente en Lalín tamén xurdeu por azar este emprendemento xusto cando empezou a democracia. En Lalín tuvo un pulo potente, logo despois esta crisis bestial que houbo a finales da década pasada, bueno, anterior, no ano 2007, a partir do 7, a verdade é que fixolle daño a todo Galicia, fixolle daño a toda España, especialmente fixonos a Lalín, porque unha das cousas que máis sufriron foi a confección e foi a construcción, porque parouse por os problemas e polos produtos que viñan de Asia. Iso significou que dou duro en todo, pero especialmente a Lalín dou máis duro da conta. Pero como habíamos xurdido por xeneración espontánea, creo que pode haber un novo rexurdir, porque a xenética está aí, e a zona centro de Galicia, donde nós estamos, sin dúbida, é unha terra talentosa e é unha terra de emprendemento. E volveremos a estar aí, non teño a menor dúbida. Por que? Porque con eso nácese. Despois, de acordo ca formación que vai tendo cada un, e de acordo tamén que digamos co que che toque vivir na vida, pois desenrolalo dunha maneira ou doutra. Pero se eres emprendedor, eres emprendedor. Esta terra é unha terra de emprendedores e que ademais lle vennos moi ben a Lalín, pero lle ben a Galicia, porque hai unha desgracia que é que a poboación aséntase da maneira que se asenta en cada etapa da historia. E así como o interior estuvo moi ben dotado e no que toca a poboación hai séculos, agora mesmo pois é ao revés, a zona costeira que máis xente ten, é na franxa cantábrico-atlántica de Galicia, nun tercio de superficie viven 2 tercios de población e, sin embargo, por contra, en 2 tercios de superficie de todo Galicia só vivimos 1 tercio de población donde se atopa Lalín. O feito de estar ben comunicado no kilómetro cero de Galicia, como nos gusta chamarlle, pois significa que temos unhas ventaxas sobre outro, pero o interior de Galicia non pode esmorecer. E as distintas, digamos, administracións, chámese o Estado, chámese o Goberno Autónomo da Xunta de Galicia, teñen que preocuparse por un reequilibrio territorial. Senón, cada paso vai ir a máis, cada paso vivirá máis xente na costa e menos no interior, e o interior quedará aínda máis despoblado. É un dos grandes problemas que ten Galicia, o tema do despoboamento, pero onde máis afecta é o rural. Os concellos que nos rodean, nós imos mantendo os 20.000 habitantes un pouco a trancas e a barrancas, pero os concellos que nos rodean aquí no centro de Galicia, algúns baixaron a mitad da poboación en pouco máis de 10 anos, a mitade, que logo se di. Iso quere decir que ou hai emprendemento para que teña vida propia, ou do contrario, os novos terminarán marchándose a outras latitudes e a cada paso o interior de Galicia estará máis despoblado. E nós non queremos eso para Lalín. Por lo tanto, esta iniciativa do programa DUSI, sin dúbida, é moi interesante, e o feito de que este elenco que temos estes 3 días os escollera tamén por parte dos que organizaron todas estas conferencias, creo que poden ser de moito proveito. Nós en Lalín creo que é un sitio onde hai un caldo de cultivo axeitado para poder desenrolar proxectos empresariais, proxectos culturais, proxectos deportivos que poidan ter futuro e que poidan xerar postos de traballo. Iso é do que se trata. Por lo tanto, en definitiva, axudar a que o talento se poida chegar a converter en moitos casos en modo de vida e sustento. É o que se pretende con esta iniciativa e queremos que Lalín Talento sexa unha ferramenta que impulse o talento dos emprendedores na nosa zona e noutras zonas. Así que moitas gracias a todos os que ides participar. Sin dúbida, os de Lalín xa os coñezo a todos e, sin dúbida, ninguna son xente que o seu, digamos, bo proceder está xa suficientemente probado. E os de fora de Lalín, agradecervos que participedes nestas xornadas e darvos a benvida ao kilómetro cero de Galicia. Espero que vos tratemos ben e que marchedes contentos e, sobre todo, gracias por aportar o vosso grau de area a que
este emprendemento poida ser unha realidade que tanto necesita Galicia. Así que, por a miña parte, pois nada máis, agradecervos a todos os que fixeron posible, tanto por parte do Concello como por parte da empresa que leva a coordinación destas xornadas, que estedes hoxe aquí, e non sei se está previsto que haxa pregunta por parte dos xornalistas ou non. Preguntas por parte dos xornalistas. Como está previsto que haxa entón preguntas, se alguén quere facer algunha pregunta, pois calquera dos aquí presentes estamos aquí para contestala si sabemos. Moitas grazas. As xornadas van a ser aquí no Concello. Sí, en todos os días, o 4, o 14 e o 21 serán aquí no hall do Concello seguramente, porque ademais haberá unha instalación dunhas cámaras especiais para a retransmisión en streaming, porque tamén un pouco pensando que na situación sanitaria na que nos atopamos queremos que todos e todas podamos estar dunha maneira ou de outra presentes ou online, entón, pois por eso o facemos aquí. Sí, dependerá un pouco da situación sanitaria nese momento. Sí, dependendo da situación sanitaria nese momento, un pouco como tampouco podemos previr, pois dirános que aforo poderemos ter aquí. Sí. Non sei se queredes facer algunha pregunta a algunhas das persoas ou das empresas que están presentes. Pois moitas grazas, entón, pois levantamos a reunión. Moitas grazas a todos. Grazas.